Nuria Penas, Lorena Medela, máis o Sechu Sende, e eu mesmo, para presentar o último libro, O Pobo Improvisador, de Sechu Sende, non? Que fala de aventuras sobre regueifa e poesía oral. Bueno, pues aquí estamos. E entón, nesta conversa digital, pues, para compartir un pouquiño aquelas historias que nos contan nun libro que é algo un pouco novedoso na carreira literaria do Sechu, porque atrévese un pouquiño sin deixar a poesía, lógicamente, sin deixar a narrativa, un pouquiño co ensaio ou co pensamento un pouquiño máis teórico, se queremos. E entón, pois vamos comezar a falar xa, vamos empezar falando con Nuria Penas, por exemplo, que nos acompaña, foi a alumna de Sechu e, sobre todo, máis que antigua alumna, tanto unha como a outra, actuais regueifeiras, que é o máis importante, non? E por iso están aquí. E nada, despois tamén de ler o libro, non sei se que queredes compartir con todos nós, co propio Sechu, non? Que vai ser un pouquiño... non sabe aínda as preguntas que lle temos preparadas, non? E nada, pois que podes contar entón do libro, do Pobo Improvisador do Sechu? Ben, pois, non sei, eu penso que, polo menos, dende o meu punto de vista, cando eu lín o libro, vin que hai moitas vivencias, non, que foi como volver a vivilas, porque hai moitas cousas que Sechu conta en algúns capítulos, por exemplo, cando fomos a Madeira, entón é como volver a vivir algunhas cousas que fixemos, como o xogo que inventou pois a filla de Sechu Estrela, sobre improvisar, que a última palabra non rime, que sexa unha palabra como aleatoria. Eu creo que volver a ler o libro é como sentirte orgullosa de formar parte de algo tan bonito como é recuperar a improvisación do noso territorio, do noso país, e ao mesmo tempo pois recordar unhas vivencias e saber máis e aprender, porque ao final con Secho eu creo que nunca paras de aprender, sempre estás aprendendo, e tamén é que grazas a él, como decías ti antes hai uns minutos, antes de comezar, se non fose o noso profesor, como ti dixeches, non seríamos regueifeiras, non? Entón, eu creo que todos estes anos que o levamos coñecendo, pois foi unha caixa de sorpresas. E sin Sechu Sende, pois a improvisación non estaría onde está. Eu creo que eso é o que opino eu e estou segura de que é o que opina Lorena tamén. Quitas as máis palabras da boca. Lembro ese episodio, non? De cando fostes a Madeira e esa experiencia tan linda, non? De cambiar a última palabra porque houbera alguén que se fixera pasar por regueifeiro, non? E non conseguía, non o facía, tal. E entón deuvos esa idea, non? Ou deulle a idea a filla de Sechu e realmente é moi gracioso porque as risas todas que naceron desa experiencia de facer xusto o que é máis fácil, a veces convirtes en algo moi difícil. E entón, pois, moi bastante con esta brincadeira, con esta inventiva. Vale, non sei, Lorena, se queres tamén comentar, o sea, Nuria falou un pouquinho de que recordaba, de que recordou moitas das cousas que viu con Sechu, non? Experiencias, non sei no teu caso, Lorena, que... Pois a ver, eu teño moi mala memoria. Empezando polo principio. E leer o capítulo de Madeira, a verdade é que é o que di Nuria, vale, recordando, e aparte velo desde outra perspectiva, porque eu vio desde a miña maneira, e se de outra totalmente diferente, e ao final, pois, ábreste a ver outros puntos de vista. E logo o resto, pois, quitomo todo da boca. Somos máis copionas, ao final. Que ao final... Entón, e aparte dese capítulo de Madeira, que lógicamente vos tocou, non? Aí directamente, non? Na experiencia, houbo algunha cousa que vos chamase moito atención ou que aprendesedes, ou como di Nuria, non? Que sempre estás aprendendo con Sechu. Dá gusto, porque o propio libro, o propio Pobo Improvisador, é un non parar de aprender. Non sei se houbo algo, calquera das dúas me pode responder, Sí, pois, vale, estaba lendo
Espera, que quero decir o nome ben. O sexapil da poesía cantada. E é o meu favorito porque me fai moita gracia que este todo o tempo botando curiosidades de animales, dicindo, o ser humano é un animal moi curioso. E mentras explícache como un páxaro canta. Eu como unha balea atrás, sabes? Me parece moi curioso. Está ben, está ben. E non sei se Nuria tamén nos podes contar unha... A min, en xeral, gustoume moito e gustaríame destacar o enfoque feminista no cal Sechu decidiu traballar, que a min pareceme genial, porque ao final Sechu está abordando este movimento social, pero non poñéndose a el de por diante, senón máis ben como un descriptor, sabes? Como unha persoa que está narrando o que está a suceder. Eu creo que nos capítulos, eu penso que é unha persoa que dedica moi ben este tema, que fala moi ben deste tema, porque é como que nos educou porque a regueifa debe ser feminista ou non será, como dixo Alba María no seu momento, pero gústame como Sechu abordou ese tema tan importante no seu libro. Eu como muller feminista sentinme, pois non sei, arroupada un pouco tamén o feito de que o narrou como eso, como un narrador. E eso gustoume, porque foi como que lle mostrou pois a calquer lector que vai a ler o libro pois como funcionan as mulleres no mundo da regueifa, non? E como están comezando desde esa pequena encontro en Vila de Cruces hai uns anos. E a min pareceme moi ben, pareceme moi bonito tamén recordalo, porque tamén é algo que vives, pero tampouco te acordas todos os días, e foi genial. Claro, aí temos tamén o capítulo de Nicolás Añón, non? Como o que estás falando ti, precisamente, non? Como moitas mulleres o mellor non puideron ser lembradas, si o seu irmão non puideron ser lembradas, o mellor simplemente por feitos, non? De ser mulleres e non ter tempo, como decía Nicolás Añón, a poñerse con estas cousas, pero sin embargo como a poesía improvisada, como a poesía oral, nela, en as mulleres, sí que tiña un calado moi importante, non? E aí temos ese exemplo de esa Rosalía improvisadora, claro, ao final, non? Que nos fala un pouco dela, como a poesía que máis éxito tuvo Rosalía na súa vida, non? A de Cantares Gallegos, como era como digamos que supoñía Sechu que lóxicamente aí ten que haber esa improvisación, non? Que dá esta poesía oral. E sí, efectivamente, eso é unha parte moi importante desto. Non sei se Sechu nos quere ir comentando, porque tamén está ben, agora que coitaste un poquinho a Nuria e a Lorena, depois volveremos tamén a falar máis e tal. Nos queres comentar algunha experiencia desto ou algo, pero podemos facer unha conversa fluida, non? Entre todas as partes. Mais que expor cada unha cousa, é máis natural, como estivemos na cafetería digital. Pois sí, pois mirade, o certo que estou encantado de estar con vos e que a xente que nos está a ver hoxe, non? E sí que é un libro moi especial para mí, porque é un libro que para min foi necesario escrever e compartir, por cousas que están saindo. Por un lado, porque acabo de darme de conta de que é un exercicio de memoria, eu tamén teño moi mala memoria, e pensei que era necesario que algúns dos relatos que hai aquí, das crónicas, formasen parte da memoria colectiva tamén, non? E ao mesmo tempo, tamén é un libro de investigación, non? É dicir, ao final, decía Nuria e Lorena que elas son regueifeiras porque eu lles dei aulas, non? Mas eu tamén estou na regueifa porque elas foron alumnas miñas. Se Nuria, Lorena e todo aquel alumnado que tiven naquel primeiro de ESO, segundo de ESO, non se enganchasen a regueifa, pois hoxe non estaríamos aquí falando, non? E moitas veces os profesores e profesoras somos grazas ao que son os nosos alumnos e alumnas, non? E esa investigación tamén é moi importante porque é investigación cas persoas, escoitando historias de vida, non? Acompañando a Nuria e Lorena ou as miñas fillas desde que tiñan 0 anos, mirando como funciona a adquisición da linguaxe da poesía cantada e improvisada, non? En crianzas de 3-4 anos, ou a investigación en libros en italiano, en inglés, en francés, e mirando que conexións pode haber entre as improvisatrici italianas e Rosalía de Castro, non?
son 35 relatos e cada un deles pois, aporta ideas, aporta emozóns, aporta actividades, acción, non? Mais eu creo que o interesante que estamos a compartillar agora é o feito de que aparte de aportar unha investigación ou unhas ideas ou unhas narracións, realmente a regueifa está aquí con Manolo Maseda descubrindo moito, porque Manolo Maseda é ese pé emocional da regueifesta, ese proceso educativo. E estamos aquí para construirmos entre moita xente colectivamente un estado de ánimo colectivo, non? Necesitamos ideas, mas o que realmente necesitamos moitas veces para soportar e para criar e construir esta Galiza que temos entre as maus son emocións, estar fortes e ter enerxía para construir e resistir, non? A lingua, a música e as nosas propias vidas, non? E a regueifa ten iso, a regueifa ten enerxía. Moi ben, pois mira, falando diso, que efectivamente está aí, non, esa enerxía que ten a regueifa, para quen non o saiba, Manolo Maseda e Sechu Sende, e así se fala tamén no libro, non, hai unha materia que está na ESO, que se permitiu, que creouse na Galiza por eles, non, ambos os dous. É unha materia que se dá en primeiro da ESO, non sei se tamén a dades en segundo da ESO, en segundo no vosso caso, ou en ambas. En segundo. En En segundo. Vale. Podería ser, creo que non sei se en ambas ou por menos nunha das dúas. E entón a miña pregunta é para Nuria e Lorena, agora neste caso, como alumnas desa materia en segundo da ESO, agora que xa estades na universidade, que estamos falando de que pasaron mínimo 4 anos, mínimo de 5, non? Desde aquela experiencia, e sin embargo sodes regueifeiras a día de hoxe, non? Que xa, ademais nunha idade, segundo da ESO, que é unha idade que para as adolescentes é unha idade dura, non? Bueno, non sei, é unha idade curiosa. E entón, o que me sorprende e o que me enche un pouco de orgullo, non? De ver ese traballo que fai o Sechu, que fai Manolo, non? Con esta materia e con vos, non pola materia en si, a materia, ao fin e ao cabo, de menos, pero como co paso do tempo, vos seguiste sendo regueifeiras, non o deixastes, como foi esa experiencia desde esa materia e a día de hoxe, non? Que sodes regueifeiras de pleno dereito. Sí, por exemplo. A ver, nós comezamos a tocar así un pouco a regueifa en primeiro da ESO antes de que houvese unha asignatura. Un día que nos faltou un profesor e Sechu veu a darnos unha garda. Entón, xa sabes, pois Sechu encandilounos, comezamos a probar, gustounos e o seguinte ano pois fomos xa alumnas e alumnos de regueifa. E eu penso que o de manterse no tempo tamén é un pouco grazas a todo o que se fixo dende non só dende o instituto, senón tamén dende fora, esos intercambios co País Vasco, con Cataluña, ir a Madeira. Eu penso que iso tamén te axuda a seguir, non? Porque de repente descobres que podes chegar a un montón de sitios facendo algo que che gusta, que é unha festa, que é tradición, que é cultura, e eu penso que iso é o que te anima a seguir tamén un pouco as actividades que se fan, que te chamen para ir a regueifar a algún sitio, que o luar de repente faga un baile de regueifa, que quen sei, sabes, quen pensaría en eso? Realmente eu non o pensaría en segundo de eso cando comezamos que iba a ser un programa da televisión de Galicia. Entón, pois non sei, eu penso que son esas cousas as que che fan pensar, pois vou a seguir aquí, non? E eu penso que tamén un pouco o feito de que Sechu nos axude, porque Sechu nos axuda moito con a donde imos a ir, sempre nos estivo apoiando moito, en nos Sechus, senón Alba María, Sara Marchena, eu penso que Lupe Blanco, sabes, tamén nos impulsaron a facer o que facemos e a intentar facelo, pois, mellor, inda que o mellor xa anos, pois, nos que non puidemos darlle tanta atención, por exemplo, pero...
é moi curioso. É moi curioso porque, é dicir, sempre que falamos de regueifa, ao final acabamos falando de regueifeiros e regueifeiras, non? Ou regueifeires, non? Mais, nun proxecto educativo como é a Regueifesta ou como é o tempo que lle dedica moito profesorado en escolas e institutos de toda Galiza a isto, ben desde a materia de música ou de lingua galega, non? Pois, o importante non é que haxa unha canteira de regueifeiros e regueifeiras, non? Realmente, pois sí que hai, neste caso, pois rapazas novas, e algún rapaz como Cristian de Burela, non? E algunhas outras máis rapazas novas que están empezando a regueifar en público. Mais o importante da regueifa é entendermos que é unha habilidade social e individual que temos calquera de nós. E iso podese descobrir nun neno de 3 anos que con 4 anos está xa improvisando coplas de 8 versos, de 8 sílabos, rimándose un do co cuarto, mas tamén pode descubrilo un adolescente de Vigo, por exemplo, non? Entón, a regueifa é realmente unha ferramenta que estamos a descobrir o profesorado e tamén os pais e as nais, e que realmente conduce a unha nova forma de entendermos moitas cousas. A lingua, en primeiro lugar, mas tamén a comunicación e o sistema lúdico que temos nós, non? A parte de que gostemos da música como reproductores de cancións que coñecemos, de súpeto descobremos un neno de 5 anos, unha nena de 8 anos ou un adolescente que pode construir as súas propias músicas, e iso é algo infinito, non? E vai por aí, é dicir, Nuria e Lorena viviron iso, e eu tive a sorte de vivilo con elas e con máis alumnos. Nas cruces eu botolle que houve xa máis de 100 alumnos e alumnas que cursaron esta materia, non? E esas aventuras son unha parte importantísima deste libro, non? Pero que nos levaron seguramente a elas e a máis xente que leva traballando na regueifa desde hai moitísimo tempo, Pinto de Herbón, o Caruncho, a Asociación Oral, na transmisión da improvisación oral en verso, non? E esa aventura é fascinante, porque realmente eu cando comezamos este proxecto Manolo máis eu era un proxecto para 3 anos. E despois era para 5. E de súpeto levamos pois perto de 8. E realmente eu xa cando escriben este libro a perspectiva xa a medio e longo prazo. Xa estamos, eu estou pensando nos nosos netos e netas. Claro, porque a construción dun país e dunha cultura ten que pensarse así, non en períodos electorais de 4 anos, senón en proxectos colectivos que se construen pouquiño a pouco, entre moita xente, non? Desde logo, eu aquí na contracapa do libro pon este libro fala sobre unha capacidade que todas as persoas posuímos e podemos desenvolver, que é a poesía, non? E eu teño que dicir que, sabes, non? Coincidimos en algúns conferencias que demos, eu coas experiencias que fago na aula de música, e tú e Maseda falando da improvisación oral e da regueifa, eu teño que dicir que hasta que lín este libro non comecei a facer unha gran improvisación, fixen algo de regueifa pouquiño no cole, pero, por exemplo, co meu fillo ten 9 anos, e vamos pasear ao monte moito, non? E de repente, pois, metín a regueifa, gracias ao pobo improvisador, un poquinho, metemos a regueifa como unha parte da nosa forma de dialogarmos, de xogar, vale, xogamos a moitas cousas, e unha delas é a regueifa. E ese punto lúdico do que falas, e do que fala tamén en varios capítulos, non? Que falase que moitas veces incluso o nacionalismo se esquece da festa, non? E ese punto lúdico que ten aquí agora, incluso tamén como profesor de música, introduzo aí, bueno, pues, neste caso, grazas á lectura do pobo improvisador, non? Entón, eu teño que darche tamén as grazas por mellorar a miña forma de divertirme, non? En familia e no meu traballo tamén, non? Porque é que realmente o xogo é revolucionario, e a festa é revolucionaria, non? Cando eu fui un alumno de Bernardo Penabade, realmente vivía esas emocións nas excursións ou coa xente que nos traía polo instituto, non? Eu penso que un profesor ou unha profesora debe achegar esas experiencias ao alumnado, a parte de transmitir ideas,
pois abrir o corazón, non? E realmente facer que a xente teña emocións, non? E desde ese punto de vista eu descubrí ao mesmo tempo que as miñas fillas, cando nace Estrela e xa lle empezo a cantar cando é un bebé, empezo a improvisar, eu que nunca cantara pouco máis que na ducha, eu nunca cantei, eu canto mal, non? Mas fun descubrindo que ele era un mamífero que necesitaba música, non? E eu estaba ali para cantarlle. E de súpeto vexo que aos 2 anos, cando empeza a falar, empeza a rimar, aos 3 anos empeza a compoñer, e aos 5 anos estamos paseando facendo controversias. Unha copla ela, unha copla eu, unha copla ela. Entón, claro, diste, aquí hai algo que se nos escapa, non? Esa tradición que ten o ser humano desde hai miles de anos de criar musicalmente. E eu non son musicólogo, eu non son profe de música, mas é un mundo que me está fascinando, sobre todo desde este punto de vista, de como a xente nova e as crianzas poden aprender esta habilidade brincando cos seus pais e súas nais. E non fai falta ser regueiceiro para transmitir isto, porque eu son a mellor proba. Eu, cando coñecín a Pinto de Herbón, naquel concerto de Manu Chao en Lalín, creo que foi, flipaba, non? E durante moito tempo pensouse que a regueifa era algo reservado para xente tocada pola mao de Deus ou que o levaba no sangue. E non. O grande segredo da regueifa é que todos e todas podemos improvisar. Eu son a maior demostración. Son unha persoa que son un poeta e un escritor que escribe lento, ahora incluso teño un pouco de retraso aquí con estes, son lento, non? Mas a regueifa de súpeto aparecéuseme como un superpoder, e alguén que cantaba mal, e sigo cantando mal, ponse a improvisar con rapaces e rapazas e nenos e nenas e outros regueifeiros, non? É fascinante, vai. Sí, eu como profesor de música, unha das cousas que me gustou do libro tamén é o que acabas de contar, non? Ese punto que eu, ao mellor non facía coa regueifa, así coa música, eu intento convencer ao meu alumnado que todo o mundo é músico, todo o mundo pode cantar, todo o mundo pode tocar algo facilmente, vale? Hai cousas, lógicamente, que queres dedicar, pois, pero o que é fácil e o que é aprender esa arte da diversión e do xogo, feito jouer en francés, e tocar e xogar, e play en inglés tamén. Entón, gostei moito de como te recoñecites ti con algo tan orgánico, que o mellor Nuria e Lorena, porque o mellor non o entenden hasta que estai ou esmai, non? Que eu, vamos, quero decir, cando ese punto de ter que cantarlle as túas fillas, é super necesario. E xogar tamén coa música e coa palabra, combinar as dúas, está genial esa idea de que todo o mundo é regueifeiro. Ti, o déchelo feito pola parte musical, eu dei no feito tamén pola outra parte do texto, non? E temos aí exemplos como Nuria e Lorena, grandes regueifeiras, non? Vale. Eu para rematar esta sección así de ti podes regueifar, eu creo que digamos é a temática do pobo improvisador, non? Non sei se queres falar agora un poquinho deses regueifeiros que porque a regueifa, como ben dis no libro, houve unha época que estuvo a punto de desaparecer, quedaban contados coas maus as persoas que regueifaban, non? Entón, este novo pulo que ten a regueifa agora, con todos ese fixo, sobre todo pola vosa parte, non? Como dixeron Nuria e Lorena tamén, esas experiencias que tú veches con eles, porque de feito sei que hai un capítulo moi especial tamén para ti, non? Pero non sei se queres falar un poquinho deses regueifeiros, regueifeiras coas que deches ti na túa investigación directamente ou por segunda parte. Sí, quero dicir, nós estamos a transmitir unha tradición, non? Esa tradición, pois temos a sorte de que aínda hoxe ten grandes improvisadores e improvisadoras, non? Houve moitos momentos na miña vida na que tiven a sorte de estar con xente que xa era moi maior. O Antonio de Louzarela, por exemplo, que morreu o ano pasado, non?
de algún xeito, non? Antonio de Louzarela representaba ese mundo da regueifa. El dicía que el lo levaba no sangue, non? E que a regueifa que non se aprendía, non? Acórdome pois, de con Sara Marchena e Alba María a súa aldea, a Louzarela, ali nas montañas, un día onde aínda había neve, e con Eladia tamén, non? E entrevistámolo. E o Antonio Louzarela levaba moitos anos sen improvisar con alguén, sen facer unha controversia. Entón empezou a botar uns brindos, que é como se chama a improvisación no Courel, e brindaba el só. Ata que empezou a improvisar con el Alba María. Entón el, claro, veuse sorprendido de que unha rapaza que daquela debía ter 19 anos ou 20 comezase a brindar con el, non? Botaba unha copla a el, outra a Alba. Entón foi un encontro entre dous mundos que para mí foi moi especial, porque ao mesmo tempo o discurso que tiñan foi un discurso tamén moi armónico. El, o momento que lle dixo e ti tes solteira ou casada? Rimando, non? E Alba dixo, non, eu non son casada, a mí non me... Entón, mostrouse como unha persoa que non era heterosexual, non? E como el lle contestou, e como nese diálogo interxeracional, non? Pois xurde algo que realmente é o que fai que estemos hoxe aquí, que é que iso que siguen cantando as persoas maiores e cantaron durante moitos anos, tamén entra na vida da xente nova, non? E sucede en Bergantiños, e sucede con outra xente que, pois, con Angelita do Baño, non? E hai un mundo aí que para mí representa outro grande improvisador que morreu tamén o ano pasado, tamén con 90 e pico anos, o Reinote, o capador dese sulfe de Guitiriz, que protagoniza ese último capítulo, ese bonus track, que para mí foi moi especial, porque chamoume a Asociación Xermolos de Guitiriz para entrevistalo, e foi unha entrevista en verso. Eu entrevistaba en verso e el contestábame en verso, non? E foi fascinante. E el dixo, cando se enterou de que había rapazas novas, non? Dixo, a próxima vez tes que vir cas rapazas. E daquela, pois, estaban xa empezando a regueifar con moita soltura Xoana de Toba, Azul, Estrela do Courel, e tiñamos todo preparado para ter ese encontro entre un improvisador de 92 anos e unhas regueifeiras que daquela habían ter 8 ou 9 anos, non? E chegou a COVID. E aí, pois, iso non puido ter lugar, non? O certo que este é un proxecto colectivo, repito, non? O feito de que teñamos a sorte de que Pinto de Herbón e Luxo Caruncho pasasen ese deserto dos anos 90 e dos 2000, eles prácticamente sós facendo obradoiros de regueifa pa xente nova e descubrindo hai un método, unha metodoloxía que fai que hoxe teñamos Alba María ou a Sara Marchena vindo da escola de oral de Vigo, non? Pois fainos entender que a xente que estamos nisto da regueifa, que somos bastante xente xa, porque hai 10 anos realmente só había 7 ou 8 regueifeiros, todos homes, e agora xa hai pois unha regueifa de nenas, de nenos, de mulleres, de persoas trans. É dicir, é unha regueifa moi variada, non? E que segue sendo un movimento minoritario dentro do sistema cultural galego, non? Mais é emerxente. É dicir, está movido por un montón de enerxía desde os movimentos sociais, desde o feminismo, por exemplo, non? Entón, claro, que sucede? Que o interesante da regueifa é o público. É dicir, a regueifa vai ir para adiante se realmente pois a xente vai ver a Lorena, a Nuria, regueifando con Suso de Xornes ou con Lupe Blanco ou con Quique Estévez ou con Josiño ou con calquera dos outros, non? Mas como actualizamos a improvisación oral en verso en Galiza, non? Como facemos que algo que os vellos, non, levaron os escenarios en Bergantiños nos anos 60 e 70, pois sexa interesante para a xente do século XXI, non? E isto que para mí foi como mergullarme a 10.000 metros nun submarino, non? Escoitaba antes a un piloto dun submarino falando das súas investigacións alá nunha cima no Atlántico, non? Ou no Pacífico, xa non sei. Para min foi iso, para min foi mergullarme nun mundo totalmente novo, non? E eu que son poeta, e que son narrador, e que escribo literatura, e para min é fácil imaginar, foi máis difícil investigar e crear un texto con 35 relatos
intentando que a xente comprendese o que viven eu. Non porque vivise eu, senón porque neste libro a mellor aparecen 150 persoas citadas por aí, xente que forma parte de todo este movimento, non? Pois desde logo, desde logo. Non sei, Nuria e Lorena, vos que empezastes entón moi noviñas na regueifa, cando regueifabades con Alba María, por exemplo, ou xa non sei, tampouco sei con quen regueifastes ou tal, non? Pero como víades igual que lle preguntei a Sete, como viu ao Gabinote, por exemplo, ou Quinto de Herbón, etcétera, non sei vos, as vosas experiencias con outra xente, xa non nas excursións da escola, ben a Madeira ou País Vasco, non, vos xa fora, do outro lado, como viviste esa experiencia con outro regueifeiro xa de peso ou de certas cosas? Empeza ti aí nos turnos. Bueno, eu penso que a regueifa é festa, como dicía Sechu, non? Entonces, cada vez que regueifamos, xa sexa indo no coche con Sechu, con Eladia, ou con quen vayamos, ou entre nós, para facer así un pouco de tempo, eu penso que sempre é que da igual o ámbito no que estés, porque sempre te vas a adaptar ao ámbito. É como dicías ti, nunha excursión ou nun auditorio, sabes, a regueifa sempre é eso, festa. E tamén é un pouco o que queres que sexa, non? Entón eu creo que é como dicía Secho, como calquera pode facer, eu creo que o importante aquí é pois facelo en calquer sitio, sabes? E que a xente se vaya sumando e enseñarlle aos rapaces, como dicía Sechu, ou as persoas coas que estés, que realmente eu fago porque ti tamén podes facelo. Eu estou regueifando porque ti tamén podes regueifar. Que non é nada que, como dicía, que che ven na sangue, nin nada polo estilo. Simplemente, ninguén che enseñou ou nunca o biches, pero agora que estás vendo é porque desbloqueaches unha nova habilidade. E esa nova habilidade é regueifar. Entón, como falar, eu penso, dime... Eu vou facer aí vou recordar agora algo que pasou hai 4 anos ou 5 xa, que foi cando Lorena debía estar comezando a regueifar e a chamaron da radio. Entón, non sei se primeiro falei eu e despois falou Lorena, mas houve un momento que Lorena dixo que a regueifa axudouna a estar máis segura de si mesma, non? E iso foi algo que tamén fui descubrindo como profesor, que é que regueifar en público é emocionalmente arriscado, non? E xa desde o principio, pois eu que non tiña experiencia no palco como músico, nin como artista, nin como cantante, deime de conta de que era unha habilidade, unha destreza que todo alumno e alumna debe ter. A oportunidade de cantar nalgún momento para os seus compañeros e compañeiras, non? E seguramente esa primeira regueifa que facíamos cando chegaba a principios de curso, non? Pois o Magosto, que era unha copla que aprendían de memoria e lle dicían ao resto do instituto, por exemplo, eses 4 versos de memoria que ni sequera eran improvisados, eu creo que eran os máis difíciles, porque era cando se expoñían por primeira vez diante dos compañeros e as compañeiras, non? E aí tamén pois é onde a regueifa, desde o mundo educativo, mas tamén fora, pois é interesante, porque axuda a mirarnos a nos mesmos desde dentro, non? Tal vez o máis arriscado da regueifa é esa, que cantas un día e sentes que o fixeches mal, non? E tes que superalo, non? Os vascos din, poto eta ser, equivoqueime, e que pasa? Non? E a regueifa ensínanos a equivocarnos, aprendemos a equivocarnos, e que é normal equivocarse, e que se non nos equivocamos non aprendemos. A ver. Ti recordas iso, Lorena? Sí, pero, a ver, en primeiro de eso éramos así todos novos, tal. E é verdade que a regueifa me axudou un montonazo, porque eu en primeiro de eso non me imaginaría nunca que estaría ahora aquí sendo unha desvergonzada, pero nunca, vamos. E, pois, ao final é eso, sales, botaste para diante, sales ao escenario, que pasa, se te equivocas aquí nadie me conoce, e se me conocen, pois xa está, xa salirá vendo outra vez.
E eso, perdes moita vergonza. Vas conocendo a xente, ves que a xente é como a ti e ao final, que máis dá? Se canto, pois canto, e se non canto, pois non canto. E... Bueno. Hai unha pregunta que ven un poquinho ahora que nos fan desde Burela, non? Proxecto Neo, que como foi a experiencia na Madeira, non? E pregunta vos a vos directamente, Nuria e Lorena, e o mellor tamén podedes juntar esta pregunta que nos fan desde Burela con esa outra que vos decía, non? Que quedou aí un poquinho a medias Lorena en decir, bueno, nese momento a hora de improvisar con outra xente, non? E daba igual que te confundiras e tal, pero supoño que na adolescencia que sempre tes certos ídolos ou certa xente na que te intentas, pues gústame isto, non? Ou tirar cara aí. Como foi esa experiencia? Por un lado, en Madeira, non sei se vivistes isto que estou dicindo, non? E despois en xeral, en Madeira, que é a pregunta que nos fan aí desde Burela. Bueno, a verdade é que eu en Madeira sí que me saleu a vergonza. Tiña aí oculta, algún momento tiña que salir e saleu. Estábamos no escenario, estábamos todos arriba os que íbamos a regueifar e abaixo estaba plagado. Estaba cheo de xente e eu tiña moita vergonza. Porque por un lado estaba pensando, estos non me conocen, non me viron nunca. Que Vas tempo olvidar tiñas? de ti igual. Perdón, Lorena. Que tempo tiñas en Madeira? Disculpa. Cando foi? 3 anos? Fai 3 anos? Creo que sí. Sí, fai 3 anos. Vale. 3 ou 4, sí. Sí. 17 ou 16. Vale. Bueno, eso. Tiña moita vergonza. Tocábame. E eu boteina. E como dixecho, pois é verdade, a veces se equivocas. E eu equivoquei. E quedeime así toda, bueno, non sei que. E Secho fixome así nun brazo e dixo, va. E logo regueifou el. E eu ese día non regueifei máis. Porque xa me quedara triste e tal. Pero logo ao final pénsalo. E dixi, por que me vou a quedar triste porque me equivoquei? Se podo facelo mañá e podo facelo 3000 veces mellor. En vez de enfocarme en que eu fixen mal e estou triste, pois enfoco en que mañá me sale genial. E xa está, o resto da excursión. É que, a verdade que estivo moi ben. Dormimos con Alba María. En verdade, en Madeira estivo super ben. Eu creo que foi unha das experiencias top que vivimos como regueifeiras e porque, a ver, foi genial e como di Lorena, pois dos erros apréndese ou non, volves a tropezar, porque eu penso que moitas veces tropezase no mesmo erro e tampouco pasa nada, porque ao final, o que dicíamos antes, a regueifa é unha festa e nós estábamos en Madeira para demostrarlle, compartir e que eles nos compartiran a nós como se facía a festa. E é así. Entón, nas festas, pois a veces tamén cometes errores, pois é o que pasa. Eu penso que de todo se aprende e como dicía, pois ao final a regueifar en público é abrir moitas portas. Sí. É perder vergonza. E o tema da lingua así en Madeira para falar coa xente de ali, non supoño que non tuestes problema nin nada, como foi esa experiencia? Podes nos contar? Como moito, cando íbamos a comer que na carta poña frango e Secho dicía, isto é polo, vale? Non nos diga. No, foi genial. De feito, fixémonos amigas de unha persoa, de un chico que estaba vendendo hamburguesas e así comida rápida. E estivemos mantendo... perdade pola voz, que teño a voz así... Bueno, estivemos mantendo unha conversación con el que de onde era, tamén coñecimos a un montón de xente nova e non foi para nada un impedimento. De feito, foi genial porque nós comunicábamos con eles e eles comunicábanse con nós e como entendémonos, sabes? Eu penso que tamén foi darse de conta de esa irmandade que temos cos nosos irmáns, que ao final son os nosos irmáns e foi genial, sí, foi darse de conta de moitas cousas. Eu penso que a viaxe a Madeira foi tamén abrirnos os ollos como regueifeiras que somos galegofalantes, non? Conservades amizades dali aínda? De Madeira non, pero de Baio e Burela sí. Vale. Seguimos en contacto con xente de Baio e Burela. E tamén de Cataluña e de País Vasco tamén seguimos tendo contactos. Aí hai algúns aí soltos. Sí. Mira, volvennos preguntar, que están interesados, se a xente improvisadora
en Madeira era da vosa idade ou eran maduretas, pon aquí estilo Sechu? Pues había de todo, ¿no? Sí. Había de todo. O sea, Era bastante mixto. sí. Sí, porque non claro, había. o que sí que o mellor cambia un pouco, non o sei, agora nos diredes, claro, aquí agora, ao haber esta materia que vos pudestes facer moi novas, enganchastes ben, seguistes adiante con tal, claro, non sei se en Madeira había isto, non había isto, porque había tamén xente moza, non por unha materia do ensino reglado, sino porque fose algo máis natural, que aínda estivese viva esa regueifa en xente máis nova, e aquí na Galiza pois sí que houve unha ruptura nesto, non? Que se está a recuperar agora. No, había. En Madeira, desde hai 2-3 anos hai un proxecto educativo en Madeira agora que leva pois unha profesora que tamén estivo aquí, a profesora Gabriela, coa axuda de Roberto, tamén Moniz, é dicir, nós fomos a Madeira porque sabíamos que ali había xente nova improvisando e que estaba no mesmo momento que a nós, que era que había unha perda de transmisión, non? Estivemos con Francisco, eles viñeron aquí tamén 3 ou 4 rapaces da Madeira, non? Mas estas son cousas das que non se poden falar moito en internet, mas tamén houve conflitos. E non podemos falar porque son cousas privadas nosas, non? Mas houve conflitos, por exemplo, entre xente nova da Madeira pola súa ideoloxía de xénero, por exemplo, non? Entón, é dicir, o feito de nós irmos cunha vivenza desde aquí, cunha educación feminista, por exemplo, fai que cando cheguemos ali vexamos que hai pois unha serie de improvisadores que están media hora falando sobre os genitais masculinos que non entendamos, non? Que nos parece así como do outro mundo, non? E outras cousas que tamén fan que o pasemos ben, que o pasemos mal e que aprendamos desas experiencias, non? Mas viaxar é imprescindível. É dicir, nós temos aí a lusofonía, o noso soño é viaxar a Brasil, coñecemos a improvisadores de Brasil en Portugal, por outra banda temos os países en Estado español, Euskal Herria e Cataluña, non? E sempre que vamos a estes lugares temos un protocolo. Nós poñemos por diante a lingua e a identidade. E cando vamos a Portugal dicimos, somos galegos, falademos en portugués. Non? Porque moitas veces, se non o facemos, chegamos ali e trátanos como españois ou falanos en castelán, non? Entón hai unha serie de marco, non? Que estamos a construir tamén internacionalmente cos países improvisadores, non? Sexa Cataluña, Euskal Herria, o Kurdistán, ou outros, como os lusófonos, que están dentro deste marco, non? Eu acordome, por exemplo, cando chegaron os dos Azores nese encontro en Madeira, non? Que dixeron, aquí estamos da Galiza, e entón os dos Azores empezaron ali pouco menos que decir, que viva España, non? Entón os da Madeira dixeron, non, que son galegos, que non son españois, non? Entón, este tipo de aprendizaxes, non, son interesantes tamén porque son divertidos tamén. Hai que tomar estas cousas, non, do conflito político tamén con diversión. E a festa fai iso, a festa non facemos festa por facer festa, facemos festa porque a festa é unha construcción cultural e tamén facendo festa en galego, pois construímos o país, non? Mira, hai aquí máis preguntas, non? Que están dicindo, si sabes, se nesta altura agora hai máis escolas onde haxe esta materia de regueifa, non? Que se estea introducindo, non sabes como está isto? Pois agora eu penso que está a piques de entrar no Milladoiro, está en Baio, e non sei, na zona da Coruña había outra en Oleiros, penso, pero non sei agora como está. Estamos pendentes aí un pouco tamén ca reforma educativa, porque non sabemos que vai pasar con esta materia. Entón aí tamén estamos preocupados porque é unha materia que lle dá aos centros a posibilidade de desenvolver con profesorado motivado e alumnado motivado pois un proxecto educativo centrado nese centro escolar, un colexio ou un instituto, e se quitan esta posibilidade realmente vai ser un paso atrás, non? Entón estamos aí
estudando as posibilidades de que isto non aconteza, non? Sí, efectivamente, a reforma educativa, a ver que pasa con iso, non? Pero nada, pois unha cousiña que eu quería comentar, xa, digamos, vamos avanzados na entrevista, antes de empezar a regueifar, verdad, que foi unha proposta que o Sechu fixo aquí, non, para rematar isto regueifando, máis antes de chegar á parte de pormos a cantar, de poñer a cantarmos entre todos, tamén hai outra serie de capítulos, non, no libro, que tamén, bueno, a min chamaron máis atención, que quizás retornan un pouquiño o Sechu máis narrador, máis de contos, non? E entón, como en algúns deles, de feito, algún deles comentei eu directamente a ti, oi, Sechu, pero como foi isto? Que me deixarasme... Claro, isto pasa, non? Cando estás lendo algo que, digamos, que ten ese punto de investigación, non? Ese punto de ensayo, de repente chegas a varios episodios que son como contos, non? Que teñen ese punto de conto. Hai varios, non? Non quero falalos aquí, tamén está o do propio Urso, non? No Courel, a Creencia Ilegal, e hai outros contos máis, non? Por aí, que tamén lle dan un punto ao libro máis poliédrico, precisamente, non? E que pode chegar a regueifa desde diferentes ámbitos, algúns máis investigadores, outros máis vividos, non? Na experiencia vital túa e do teu alumnado, non? E outros máis son que volven a ese sexo da República das Palabras, non? Entón, non sei se nos queres falar tamén deses puntos que hai aí neses capítulos, non? É difícil falar disto para min, porque realmente eu hai un momento, Nuria Lorena sabe no ben, no que eu confundo a realidade e a ficción. Eu tive grandes problemas con iso co meu alumnado, porque, claro, había cousas que eu explicaba que eran verdade, e non mas crían, non? E ao mesmo tempo, pois había outras que eu pois contaba así unha historia absolutamente inverosímil e aparecía no exame despois, non? Iso como profe. Mas, cando escribín isto, tamén quería que houvese ese mundo da imaginación, non? E aí hai algo diso, hai moi pouquiño. Nestes 35 relatos, o certo que a inmensa maioría, son textos científicos, vamos chamarle así, non? Mais sí que quixen exercer de Sechu Sende social surrealista, non? Entón hai algunha historia que ademais eu agora cando as conto, non? Pois nun bar aos colegas ou por aí, non? Pois asombran moito, porque outro día chamoume alguén, non vou dicir o nome, un escritor, preguntándome, díxome, mira, ese conselleiro da Xunta que sai nese conto, quen é? E dixenlle, mira, eso é unha información moi delicada e non podo dicircho, non? Claro, ás veces estas cousas vanse das maus, eu son consciente, doume de conta de que é un perigo público confundir a realidade ca ficción, non? Mais é moi divertido tamén. E que confundamos a verdade que a mentira tamén fai que cando hai unha mentira que nos contan non acreditamos nela e lle busquemos as cuatro patas, non? Porque eu creo que realmente o que xogo é a iso, non? Se hai aquí dúas historias que non sucederon históricamente, pero que aparecen aí, poderían aparecer ou non, poderían existir, non? E no mundo de hoxe das fake news e todo iso é moi importante que a nosa inteligencia sirva tamén para descubrir a falsidade, a manipulación e a censura, que iso é algo do que se fala moito no libro tamén. A censura, porque no fondo a regueifa é un animal indomável, non? Hai un capítulo que fala diso, de que a regueifa construe discursos e relatos, esa palabra que está tan de moda, aos que non se lle pode poñer bozal. Falaba antes da tío Vegá, Nuria. Que sucedeu a tío Vegá? Que foi incontrolável a regueifa e acabou antes de tempo. Houbo censura.
aí quedou. E foi unha pena, porque se realmente os medios públicos galegos apoiasen a regueifa ou calquera outra manifestación cultural, habría un mundo de xente nova. Imaginade un programa de media hora a semana sobre rap e regueifa. Imaginade todo o mundo musical galego que está aí con xente nova que está a facer música a diario, rock, ska, electrónica, que tivese iso, non? Pois como non o teñen, a TVG, que non está ao noso servizo do povo galego, pois temos que facelo nós. E aí onde este libro tamén quere demostrar que se poden cambiar moitas cousas desde o ensino ou desde un paseo entre un pai e un fillo que están a cantar improvisando pola rúa, non? E a verdade e a mentira é iso tamén. É dicir, hai que divertirse un pouco. E decidín incluir eses contos porque, por exemplo, xa, ti escribiches aí unha historia, ti dixeches, ten un anaco de teatro, non? O capítulo do Reinote. E dixen, ostras! A mellor tamén pensa que do Reinote o inventei. Non, vale. Non, vale. No, entón, este punto dialogado do teatro, non. Pois é iso, é dicir, eu o que sí que tiña necesidade de mostrar a regueifa, hoxe estamos falando moito de educación, non? Tanto de pais e nais como de ensino, mas a regueifa é un mundo moi amplo, moi amplo, non? Pregúntanos Andrés Sousa aquí, que a máis tamén ven un poquinho a isto do que estamos falando, cal a importancia da regueifa neste mundo que cada vez é máis tecnolóxico e incluso hai un capítulo que fala desto, verdad? Precisamente a regueifa no tempo do coronavirus, no tempo de pechaxe, non? E non sei que podes contar un pouco sobre isto. Pois é fundamental, é dicir, nós o que vimos, especialmente Manolo Maseda, que era que a regueifa, a improvisación oral en verso, ten un elemento socioafectivo, emocional, fundamental. É dicir, tú non aprendes a regueifar simplemente porque aprendes unha técnica. Aprendes a regueifar porque te coñeces a ti mesmo como persoa. E encima a regueifa traballa con valores. E encima traballa nun exercicio de comunicación interpersoal, onde as persoas expoñémonos. Un rapaz, unha rapaza ou un regueifeiro exponse públicamente, moitas veces, non? Sexa nunha aula cos seus colegas ou na rúa cas súas amigas, non? Ou encima dun escenario diante de 1000 persoas. E iso é absolutamente fascinante, porque diante dese mundo tecnolóxico que nos deshumaniza, non? E que está realmente tan está colonizando tamén o mundo do ensino, non? Os rapaces están moi enganchados ás novas tecnoloxías. Nós, de feito, temos desde hai 2 anos un grupo de traballo no instituto que fala no que estamos investigando sobre isto, non? Pois, diante dese mundo da tecnoloxía, que nos deshumaniza moito, non? Porque realmente moitas veces sobrepásanos, a regueifa ten iso, ten un factor emocional, non? E fortalécenos como persoas. O grande valor da regueifa é que estamos cantando mirándonos aos ollos e que amaña conflitos. E na regueifa hai conflitos, entre nós tamén temos conflitos, no libro aparece algún conflito entre regueifeiros e regueifeiras, ese tipo de cousas, non? Mais no fondo, como conta Joan Evans Pin, nun ensaio fascinante, que tamén cito aquí, a regueifa, na historia da humanidade, a improvisación oral en verso serviu para xestionar os conflitos, para evitar que a xente chegase ás maos e se comportase violentamente, para evitar o sangue. Dirimíase o conflito tanto pois aquí na Galiza como no pobo Sami, improvisando, cantando e improvisando. Entón aí a xente podía ser un pouco máis agresiva, pero de palabra, non? E ao mesmo tempo tamén vemos que esta agresividade que tradicionalmente se vinculaba e aínda se vincula ás veces ca regueifa, tamén se adapta aos tempos. É dicir, hoxe vemos que o rap na rúa, as batallas de galos, son moi violentas, son moi machistas, son absolutamente agresivas, non? Mas porque están reproducindo tamén os valores pois patriarcais, capitalistas, non? E a regueifa, desde este marco que estamos a construir entre moita xente,
tamén se enfrenta a ese problema, non? Intentando xestionar eses conflitos de outro xeito. E, basicamente, a regueifa é o que é hoxe en día polo feminismo, que é un conxunto, unha ideoloxía formada con valores, no que os cuidados entre as persoas é fundamental. Pois moi ben, levamos 55 minutos de charla e entón, pois non sei se eu creo que lle demos un bon repaso, non, ao pobo improvisador, non, que pasamos por bueno, por un poquinho por todo el e sobre todo lembrando, aí está, lembrando, vos tamén non tedes aí? Pois entón, lembrando experiencias, e o que decía Nuria Lorena, non? Que o volver a él, e aquelas persoas que temos a veces a memoria un pouco dura, pois nos recordan e nos fan voltar a pasar por aqueles lugares que estaban aí, mas que non tan nítidos. E entón, pois, non sei se queredes dar unha última, Nuria Lorena, pola vosa parte, unha última a falar algo sobre, para concluir a vosa opinión ou... Non sei, eu con respecto ao tema que estaba falando antes, Sechu, sobre a tecnoloxía, non? E vou engadir unha cousa. Eu penso que, ao final, como é inevitable que as tecnoloxías van a facer, o sea, van a estar cada vez máis presentes nas nosas vidas, é algo inevitable, eu penso, pois aproveitalas tamén, non? No caso da regueifa, ou no rap, ou en calquer estilo, é o que dicías, adaptalo ao tempo. E eu penso que ao final hai que lidiar co que ven. E unha forma de lidiar co que ven, aparte de combatir para intentar cambiar todo o que parece que está mal, o sea, todo o que sentimos que é injusto, temos a sorte de que as redes sociais pois serven para desplegar as nosas ideas, as nosas emocións, e no noso caso, pois a nosa cultura e as nosas regueifas, non? Eu penso que adaptar a regueifa aos medios de comunicación, aos medios que nos comunican con todo o mundo, é ideal. E é verdade que, obviamente, como regueifar en persoa, pois non hai nada, porque é superior, pero eu penso que é unha forma na que moitísima xente se vai enterar máis e, ao final, pois, hai que adaptarse. A tecnoloxía está aquí, pois aproveitala tamén porque ten un montón de cousas positivas. E ao final temos que centrarnos en eso e o que non nos gusta, pois cambialo, que podemos facelo. E así. Nada, quería engadir eso. Nada máis. Non sei, Lorena, Nada, o resumen, que se non podes co enemigo que te unas aí. No. que aproveches as súas armas para darlle unha volta. As pequenas grietas que hai colarse. No, que va. No. Nada, e que fes así. No, que va. Non sei, Sechu, entón, que vai con un pouquiño de retraso, entón, a veces, o seu riso vai un pouco desfasado, non é... Hoxe máis do normal, novos incluso. mundos ahora mismo. No, a ver, eu acórdome, por exemplo, cando se nos foi das maus, non? Que foi aquela primeiro WhatsApp regueifao, non? Entón, eu acórdome de estar ás 2 da madrugada con xente de Baio, de Vila de Crucis, regueifando por WhatsApp, sabes? E os móviles non paraban. E Manolo Masé dicindo, isto é insoportable, non paran de regueifar. É dicir, as tecnoloxías están aí, non? E de feito, agora estamos aquí grazas a iso, non? É moi bo ter ese mundo. Mais, sen perder bueno, pois, a cuestión das relacións sociais, non? Eu penso que a regueifa é un fenómeno social construído entre persoas e é fundamental que sexa iso, non? Pois, desde logo. Pois non sei se queredes rematar da mellor maneira posible que se pode rematar isto. Regueifando, non, Fecho? Non sei se queres facer un brinde por aí. Pois facemos aí un brindo aí do Courel logo. Súmate se tal, ti. Coñeces a melodía do Courel? Se a cantas, sí.
Mal se Veña estás- logo, pois vamos aí. O que ti queiras. Xa nos vamos despedindo, aquí eu en Compostela, e boto agora este brindo, ai de Antonio Louzarela, ai de Antonio Louzarela, ai dúas regueifeiras, que alegría vervos hoxe, Nuria, mi hija, e máis Lorena. Ai, grazas por invitarnos. Nos imos cantar baixiño que estamos da luber e molesta aos veciños. A molestar os veciños. Eu, eso non xo sei. Os hechos están Compostela, que eu pensaba no Courel. Ai, chámame. O Courel fica moi... Problemas O retraso. técnicos. Dalle ti, Sechu. Eu son pa pechar. O Courel fica moi lonxe, e eu vou vos con retardo. Ademais, se saio fora, pode comerme o sopardo. Xa? Foi así. Moi ben. Chámame. Aí tamén quería eu dicirvos a vos tres que teño que agradecer moito a xente de A Través. Un abrazo moi forte para a xente de A Través que estivo aí axudándome moitísimo con este libro. Que me deu moito traballo, Vale, ahora. No, é Ahora hora. Lorena quedou sen regueifar, Deixa de botarlle un brindo aí, Lorena. Non sei Porque se como podrei. o teu retraso, refírome a internet, Chechu. Fixo aí que Lorena se quedara fora de lugar. Dalle, Lorena. A min chámame Lorena, eu son che regueifeira, acabou o chocolate, rompeu a chocolateira. Pois nada, moitísimas grazas por estardes aquí. Moitísimas gracias, Chechu, por este libro tan bonito, tan cheo de rebeldía, de camiños novos e, sobre todo, eso, de poesía e de que todo mundo pode e debe ser regueifeiro. Moitas grazas por contar. Obrigado a vos. Obrigado eu con vos aí sempre. Vale, mirade que vos vin medrar desde que eredes pequeniñas e eu era un profesor novo. Entón nada, é un placer compartir escenario con vos, xa sabedes. E despois nada, a xente que non está vendo, dicirles que improvisar é natural e temos que improvisar a vida. Poéticamente ou non, mas improvisar é buscar camiños no momento e no lugar onde parece que non nos hai. Este país necesita moito, este pobo improvisador ten iso. E nada, se gostades do libro, moito mellor. Moi ben. Dedicado. Aí, veña, aí dedicado. A mí ainda non mo dedicaste. Aí vai. Comprade Pois hai que facer un dibuxiño, vale? este chu. Nas librerías máis guais estará. Apertas.